o Robinson da Lobeira gravando a entrada do desert. Segundo intento tras pola mañá cancelar a entrada. Thank you.
Quilmas. RIA DE CORCUBION. Farola pintadas de cor branca, feitas por Plácido Castro Rivas de CORCUBION, cando viñan os vapores aquí a cargar os montóns carbón a ría. Fajuel dos seus petos as torres estas. Plácido Castro Rivas. Sí, señor. Do cabo de Xe, ainda que está en CORCUBION,
o nome vem de, efectivamente, cando os barcos, os mercantes, ao entrar por outra vez, por estribar a Lobeira, Carrumeiro novo, Carrumeiro pequeno por babor, pronto para doblar o... cando entras para a ría doblando o rumbo, poñendo para a punta galera, sabes, parece ser que o nome efectivamente vende aí, porque aí está, desde alta mar, ou sea, desde os Miñarsos, Meixidos, desde os Meixidos, Lobeira, o cabo este quedache coas inflacións que tiñan os baños, era, quedase ao fondo, non, non ten sentido o cabo C, o cabo de C estando en Corcubión, pero bueno, xa razón. A razón lógica, lógico, non? Porque outro sector non ten cabo de ser, pois vindo do mar o cabo, as inflacións, o primeiro que ves, pois a carreira era ser, non? É, xa se non ser, naturalmente. Se está pasando pola ponte do Éxelo, pena fiel arriba, saludos aquí do meu verse, RIA de Corcubión, PEDREJAL DO PINDO.